Ben, como me acaba de presentar, chámome Ruth Rodríguez, son doutoranda da Facultade de Veterinaria e traballo no Departamento de Patoloxía Animal. E hoxe veño presentarvos pois esta comunicación. Pero primeiro que quero explicarvos é un pouco en que consiste o sistema ecolóxico, porque é moi importante para despois saber o que nos está pasando. O sistema ecolóxico é moi dependente do medio, é un sistema no que non só cambia, por exemplo, a alimentación máis dependente das forraxes, senón que desde o punto de vista deste traballo o que nos limita moito é o uso de tratamentos. Entón, iso fai que, por exemplo, a Unión Europea recomenda que se usen razas adaptadas ás condicións locais que resistan ben as enfermidades da zona e as enfermidades propias deste medio que é un pouco especial. Porén, o que atopamos normalmente é que as vacas, para quen non as coñezo, despois vou volas presentar, esta raza é a frisoa, é a raza maioritaria que se usa nos sistemas de produción de leite. Esta vaca xa é a mesma que xa están usando en convencional antes de adaptarse e continúan a producir con ela. Nos últimos anos, os gandeiros entraron nun dilema de si deberían ou non cambiar de raza, igual que cambiaron outras cousas para adaptarse a ecolóxico. Entón, eso foi o que motivou que esteñamos intentando saber como se comportan, pois xa fixemos estudos a nivel productivo e agora este a nivel reproductivo. Quen é ela? A vaca frisoa é unha raza procedente de Centro Europa, que originariamente pois era esta vaquiña de aspecto bastante redondeado, máis parecida quizás en aspecto morfolóxico a unha vaca de produción de carne que incluso unha vaca de produción de leite. A finais de 1800 foi levada a Estados Unidos e aquí especializouse para a produción de leite. Convertiuse nesta outra vaca que difire bastante da que acabábamos de ver, non? Xa unhas características leiteiras moito máis marcadas, máis alta, máis esbelta, e a partir de 1970 expándese a nivel mundial e prácticamente a día de hoxe domina os rabaños leiteiros de case todos os países. Que máis sabemos dela? Pois esta vaca especializouse para a produción e seleccionar animais para a produción de leite leva implícito que, aínda que non queiramos, estamos seleccionando xeralmente para unha baixa reproducción. Entón, queríamos ver un pouco como se comportaba esta vaca tanto en ecolóxico como noutros sistemas. E o que fixemos foi 3 grupos de estudo, ecolóxico e 2 tipos de convencional, aqueles que están en pastoreo e os de intensivo. Os de intensivo, para que non esteña habituado aos termos da veterinaria, quer dicir que as teñen encerradas todo o tempo e transportanlles ali a alimentación que van a comer. Que medíamos? Ben, en calquera vaca fose máis maior, por así decir, ou máis nova, en todas medíamos o número de inseminacións artificiais que necesitaba para quedar xestante. Nas xovencas, que son as vacas, neste caso, depende do estudo, pero nós aquí considerábamos as xovencas ata o momento en que tiñan o primeiro parto, entonces medíamos cando foi inseminada por primeira vez, cando foi inseminada e quedou xestante, a inseminación fecundante, e a idade a que tivo o primeiro parto. E despois nas vacas que xa tiñan máis dun parto, nas multíparas, medíamos o intervalo entre partos, os días que pasaban entre un parto e o outro. O intervalo entre o parto é a primeira inseminación, e o intervalo entre o parto é a inseminación fecundante, na que quedou xestante. Esta táboa é bastante importante, explica despois tamén moito dos resultados que obtivemos. Como vedes, ecolóxicos son moi diversas as explotacións entre elas, digamos que cada explotación ten o seu microcosmos particular. Entón, se ven, por exemplo, vemos que en intensivo todos facían inseminación artificial, en pastoreo usaban touros para monta natural e combinaban con inseminación artificial. En ecolóxico vedes que fan un pouco de todo, depende da granxa, facían unha cousa ou outra. Nos convencionales, en xeral, quen insemina é o gandeiro, pero en ecolóxico tamén volven a facer, depende das granxas, pois usan unhas cousas ou outras. Todos tiñan, que é moi importante, veterinario de reproducción. En que diferían principalmente? En ecolóxico prácticamente non usan tratamentos porque están limitados por lei, só os poden usar naqueles animais que presentan a doenza e que o veterinario prescribe un tratamento.
En intensivo utilizan todo tipo de tratamentos que haxa para programar e sincronizar celos, é dicir, para inseminar cando a eles lles convén mellor na explotación. En pastoreo facían digamos que estaban no medio, non usaban moitos tratamentos, pero algúns sí. Outra cousa na que diferían moi importante era na detección de celos. Para os que non esteñades familiarizados co tema, é un momento en que a vaca mostra o celo, e iso quer dicir que mostran os comportamentos diferentes que nos permiten saber que é o momento adecuado para inseminar. Para poder sabelo correctamente, o gandeiro debería ir observar eses comportamentos. E o máis recomendable, o que está ben feito, é que ten que ir e dedicar un tempo só para observar celos. En ecolóxico e en convencional intensivo facíano ben, pero en convencional de pastoreo non dedicaban ese tempo, aproveitaban, ian detectar celos aproveitando que ian dar de comer ou que ian a facer limpeza da explotación. Entón non estaba ben feito. Todos facían o mesmo manexo independentemente da raza do animal. Inseminábanas a todas baixo o mesmo criterio. Fixemos 3 grupos de estudio: ecolóxico, convencional pastoreo e convencional intensivo. E aquí probamos só frisoas, só vacas de raza frisoa, para ver se esas vacas que foron seleccionadas para sistemas intensivos se comportaban igual en todos os sistemas. E o que vemos é que, en canto a inseminacións artificiais, non hai diferenza. Os verdes son ecolóxico, amarelo pastoreo e vermello intensivo. E fixemos o grupo 1 son onde están as xovencas, e este grupo 2 e 3 son vacas multíparas. Aquí, para os parámetros dos que falábamos nas xovencas, tampouco vemos diferenzas. En xeral é porque as xovencas son vacas que se comportan ben a nivel reproductivo. Os problemas aparecen normalmente a partir de que xa tiveron un primeiro parto. Se van a ter problemas reproductivos, soen aparecer máis tarde do primeiro parto. Nas multíparas, se ben non víamos diferencia para o intervalo entre partos, sí que vemos diferencia para o intervalo do parto á primeira inseminación e o intervalo do parto á inseminación fecundante. As de ecolóxico teñen diferenzas con respecto ás de pastoreo. Isto débese principalmente a un problema de manexo. Como dicíamos, non detectaban ben os celos. As de intensivos, sen embargo, atópanse no medio de ambas, e iso é principalmente atribuible a un manexo onde non detectan ben os celos e ao mesmo tempo, como non están usando tantos tratamentos como nun intensivo, pois non palían o efecto de non facer ben a detección. E unha vez probado como funcionaba a frisoa en diferentes sistemas, quixemos ver como funcionan diferentes razas en ecolóxico, que é onde queremos facer o estudo real, non? Entón, collemos varias razas, collemos a frisoa da que xa estábamos falando, e despois tomamos estas razas europeas que eran principalmente, por exemplo, Flevi ou Parda Alpina, razas europeas máis rústicas, menos especializadas en produción leiteira. E non só as probamos a elas, senón que probamos os cruces das frisoas coas razas europeas. Os cruzamentos é algo que está aparecendo nos últimos tempos con bastante forza no sector ecolóxico, porque se supón que aproveitan moi ben as características das dúas razas e palían un pouco esa selección tan intensiva da frisoa para sistemas de moitísima produción con animais moi ben alimentados. Entón, tampouco víamos diferencias nas inseminacións artificiais, nin tampouco nas xovencas, polo mesmo motivo. As xovencas soen comportarse ben, pero sí que as vemos para todos os parámetros das multíparas. Vedes que as frisoas que están aquí en vermello sempre teñen intervalos máis longos, é dicir, tardan máis tempo en quedar xestantes que os cruces. Os cruces son as que mellor se comportan. Isto, consultando bibliografía de outros estudos que se realizaron a nivel mundial, atribúeno a que os cruzamentos son capaces de aproveitar unha palabra que nós sintetizamos en vigor híbrido, que quer dicir que aproveitan moi ben o bo de cada unha das razas que foron línea paterna e materna. Entón, principalmente débese á súa xenética, foi capaz de non só paliar o efecto de selección que falábamos de que diminuía as características reproductivas na frisoa, senón que ao aproveitar as características de cada unha das razas melloras as dúas. Entón, que aprendemos realizando este estudo que podamos aplicar nas nosas granxas? Que as vacas multíparas en ecolóxico
teñen mellores índices que en pastoreo. Que as vacas multíparas cruzadas, debido ao comportamento do vigor híbrido, tamén teñen mellores índices reproductivos que a vaca frisoa. Que as frisoas son as que teñen os peores índices reproductivos e que as principais diferenzas son atribuíbles entre os sistemas, sobre todo pois ao manexo, a produción de leite, a detección de celos e a diferente aplicación de tratamentos. Entón, que lle recomendábamos aos nosos gandeiros? Que se nos centramos só no tema de reproducción, sen ter en conta outras cousas, porque de cara a recomendar xa máis ampliamente temos que ter en conta aspectos productivos e incluso de marketing, pero se nos centramos en granxas que a nivel reproductivo están tendo moitos problemas que causan impacto económico, que teñen que considerar unha posibilidade, facer cruzamentos por exemplo, dunha metade do rebaño, probar se con iso melloran e se son capaces de, con un cruzamento, paliar ese efecto que é negativo da reproducción da vaca frisoa. Moitas grazas.